Moi boas a todas, a todos. Bueno, hoxe estamos noutro directazo, xa había ganas, despois do directo que tivemos hai un mes. E hoxe, nada, temos o segundo directo desta campaña do Reino de Galiza, que organizamos conxuntamente co Departamento de Cultura da Deputación da Coruña. Vou deixarvos por aquí, mentras ides entrando, a ligazón en orgullogalego.gal da nosa programación. E nada, vai entrar Alexandre Pérez Vigo, que é a persoa convidada hoxe, nuns minutos. Xa aviso para pedirvos disculpas por se falla isto, se estamos tendo moitísimos problemas co StreamYard, pero, bueno, eu espero que nos respete e que poida funcionar agora. Moi boa, Xambieito. Nada, hoxe, rapidamente, é a segunda conversa que temos sobre esta campaña do Reino de Galiza. A primeira foi sobre o Códice Calistino, o Reino de Galiza como centro de peregrinación, con Eva Moreda, que xa temos subido na nosa canle de YouTube. Tamén a subimos que acabamos de crear iVoox, está subida en iVoox. Esta é a segunda conversa que temos. Hoxe temos a Alexandre Pérez Vigo, para que o vaya descoñecendo. Ele é licenciado en Humanidades pola Universidade da Coruña e doutor tamén nesta propia universidade. E tras exercer a docencia no ensino secundario e bacharelato durante varios anos, pois actualmente é profesor da Facultade de Filoloxía da Universidade da Coruña e ademais é membro do grupo de investigación do ILLA, non? Agora vai entrar xa en 2 minutiños e vamos a falar dun tema tan interesante como é a imaxe do Reino de Galicia dos galegos e da súa lingua a finais da Idade Media. É un tema que chega, xa vades a ver como chega ata a actualidade, eses prexuizos, incluso tamén esa autopercepción que temos en nós mesmos como galegos, ten orixes moitos séculos atrás. Eu creo que nos vai a facer unha exposición moi interesante. Logo xa falaremos, pero en 2 semanas vamos a ter outros 2 directos. Vamos a sacar xa infografías na nosa página web e redes sociais, vamos a sacar vídeos en TikTok, que non me salía a palabra, pero se queredes saber un pouquiño como vai ser esta programación sobre o Reino de Galiza, que chega ata o mes de novembro, deixeivos por aí a ligazón e eu agardo que vos guste. Este xe nos está a preguntar moita xente como pode facer se non está no directo. Nos deixamos todo isto subir en YouTube e ademais agora creamos recentemente o iVoox. Vamos a ir pouco a pouco añadindo todas estas conversas a iVoox. Agora mesmo temos a que mantivemos con Eva Moreda e temos unha sobre a Reino Medieval de Galiza con Anselmo López Carreira, que podes entrar na nosa conta de iVoox, tamén está en YouTube. E nada, tamén, comentarvos, eu quería comentar ao final, pero xa o digo agora, en orgullogalego.gal temos, nunha colaboración con Galicia en GIF, temos unhas cuantas unidades de bandeiras do Reino Suevo, do Reino Medieval, así que eu recomendo vos botarlle un vistazo e se queredes coller unha, porque a verdade son moi boas e un deseño que perfeccionaron aí en Galicia en GIF moi interesante. Nada máis, estou vendo que xa entrou o Alexandre, voulle dar paso, vamos a ver, voulle dar paso e vamos a comezar esta conversa. Moi boas. Moi boas, Borxa. Que tal? Estaba aquí dando a chapa ao comezo do directo antes de que entraras ti, agardando a que vai entrando a xente un pouco. E nada, o que falábamos antes, é o que lle pregunta a todo o mundo tamén, é a túa primeira vez en Twitch, claro. Completamente, a verdade é que nunca entrei, non tiña moi claro tampouco como era, un pouco así de oídas e todo isto, pero a verdade é que nunca experimentara, ni moito menos protagonizar nada similar a isto, a verdade que non. Pero nada, desde aquí douche iso, os parabéns por todo o que facedes e as grazas por convidarme, claro. Nada, grazas a ti. Estaba a comentares un poquinho pois esta campaña que estamos desenvolvendo sobre o Reino de Galiza conxuntamente co Departamento de Cultura da Deputación de Coruña.
Nesta segunda conversa que temos hoxe, o título é A imaxe do Reino de Galicia dos galegos e da súa lingua a finais da Idade Media. Antes facía un pouco unha presentación sobre o teu traballo, como onde exerces a docencia, non? E ademais tiña aquí anotado que precisamente eso, ti tes unha liña de investigación que se centra na sociolingüística galega e a orixe e desenvolvemento da galaicofobia, non? Pois sí, efectivamente, a miña tese de doutoramento era precisamente sobre isto, sobre o estereotipo antigalego na literatura española, non? Da Idade Moderna. É un pouco a miña liña, un pouco de estudo que realmente non é só unha liña de estudo, senón que máis é unha paixón persoal miña, que é unha cousa que me gusta e que quero transmitir e que me gusta coñecer, non? É unha cousa que desexo coñecer, non? É un pouco esa liña e nada, niso estou traballando desde ese momento. Xa levo, pois, máis ou menos 8 anos, 9 anos traballando niso e penso que ainda queda moito por dicir, moito por escribir tamén. Para ir comezando, eu sobre isto quería facerche unha pregunta e é eso, que isto, o desenvolvemento da galaicofobia, non? Quería saber cales foron os motivos, non, para traballar neste tema tan concreto. Como decidiches un día, pois vou a investigar, vou a traballar sobre este tema, non? Pois mira, unha cousa curiosa. Eu, nese momento, cando empecé a traballar, ou polo menos a decidir que quería facer, non? Na miña tese de doutoramento, pois non tiña nin idea, é dicir, eu, esa palabra, ese termo, a galaicofobia, cheguei moitísimo tempo despois, non? Eu tiña unha idea, ou mellor dito, tiña unha idea que pode ter calquera galego, non? Eu, polas miñas circunstancias persoais, sí que tive, de pequeno, acompañaba a meu pai e meus pais, por Andalucía, por Castela Mancha. En ese momento eu creo que, non sei, como que todos os galegos sentimos ás veces que pasa algo, sentimos cousas, e iso de alguma forma creo que me marcou, non? Pero fundamentalmente, a persoa que máis me marcou nisto foi o meu profesor de tese, director de tese, Manuel Ferreiro, que creo que non necesita presentación ninguna. É académico e catedrático, profesor de lingüística, lingüista recoñecido, e aparte a nivel mundial no tema das cantigas, non? Aparte de toda a produción pondariana, non? Lógicamente. Entón, un pouco, pois naceu por aí. El foi, finalmente, que me deu empuxe, porque eu non estaba seguro. Había moitas cousas escritas, e dixo, seguro que tes algunha outra cousa que dicir, e que seguramente podes achegar algo, así foi, a verdade que sí. Para quen non o saiba, que é a galaicofobia? A ver, a galaicofobia, poderíamos, dunha forma así un pouco máis académica, poderíamos decir que, ou académica ou non académica, que é, digamos, o odio ou o desprezo a todo que ten que ver cos galegos e galegas. E nisto englóbase o propio país, Galicia, englóbase tamén a cultura, costumes, lingua, etcétera. E sí que é verdade que moitas veces que me preguntan, e logo, como é que lle pons ese nome de galaicofobia se o normal, por así dicilo, o que utiliza máis a xente é galegofobia? Eu, en realidade, collín un termo que xa estaba inventado, ademais inventouno, ou acuñouno, creo que puido acuñalo el, José Luis Pensado, que foi un investigador de primeira orde, non? Nos estudos galegos, non? Pareceume interesante, porque se falamos de hispanofobia ou catalanofobia ou anglofobia, non falamos de españolfobia, nin de catalanfobia, nin de inglesfobia. Porque nos non vamos poder ter ese étimo latino oculto, non? Por que non galaicofobia, non? Un pouco foi por aí. E aínda que vamos a entrar posteriormente, un pouco para ir xa entrando agora, dende cando existe, digamos, a galaicofobia? Sei que é algo complicado, non de dicir, pois de tal século, pero máis ou menos cando empeza a existir, a haber presenza desta actitude, deste concepto que se chama galecofobia. Ben, pois o que diste é absolutamente correcto, non? É imposible ningún estereotipo, nin ningún tipo de fobia
ten un día exacto, non? Ten unha data exacta, non? E iso é moi complicado. Son procesos que son moi lentos, as máis das veces son moi lentos. Unhas veces poden radicalizarse en algunhas datas, en algúns eventos, pero polo xeral son procesos graduais, non? O que sí que está claro é que foi na Idade Media. Na Idade Media é cando realmente sí que se poñen esas bases da galaicofobia. Eu, claro, documentalmente creo que é así, que empeza no século XIII a darse, o mellor dito, a se dar os primeiros pasos, os pasiños máis pequenos, creo que empezan por aí. Pero realmente é no XV, cando, no século XV, cando eu considero que está plenamente asentada xa. Eso, hoxe falamos de galicofobia, falamos do Reino de Galiza, que aí teñen presenza pois, no título desta conversa, non? Como se orixinou, ou como crees ti que se orixinou esta galicofobia e que relación ten co Reino de Galiza? Vale, intentaré ser un poquinho breve, non? Non, tranquilo, hai tempo, hai tempo. Ben, entón, o que che dicía un poquinho antes é que no século XV, digamos que aí sí que se ve plenamente asentada a existencia dun fenómeno que chamamos o que podemos chamar galaicofobia, non? Pero que pasa? Os primeiros pasos que se dan, como ben che dicía, é no XIII, non? E que pasa no XIII? No XIII, pois digamos que ata ese século, digamos que Galicia, vinculada tamén a León, é unha monarquía, é un estado independente, é unha monarquía, non? E o último rei que tivemos, o último rei de Galicia e León, morreu no ano 1230, que era Afonso VIII, non? Ben, en Castela había outros reis, era outro país, era outro estado, outra monarquía. E era rival directamente. Eran rival, é dicir, a monarquía galega, o galego-leonesa, era rival directamente da castelá. E a castelá, por se fora pouco, aspiraba, digamos, a controlar ou ser a hexemonía en toda a Península Ibérica. Entón, digamos que eles empezan a crear un relato favorable a eles, pero sendo favorable a eles, é contrario, por así dicirlo, aos seus rivais políticos, que éramos principalmente nós. Eran outros tamén, pero un deles, digamos, un dos principais éramos nós. Entón, aí sí que se empeza a crear unha imaxe un pouco menos valorativa do que son os galegos. Hai unha cita que para min é fundamental, que é un poquinho despois de que Fernando de Castela se faga co trono de Galicia, faise violentamente, porque a él non lle correspondía ser o rei aquí, non? En Galicia, en León. Entón, quítalle o trono a doña, chámase así, non? Moitas veces, non? A Dulce, perdón, a Aldonza, neste caso, ou Dulce, e a Sancha, non? E pouco tempo despois, hai un historiador moi famoso que é Lucas, chámalle de Lucas de Tui, pero el non era de Tui, el era leonés. E fai ese Cronicón Mundi. En ese Cronicón Mundi di algo así. E os árabes, cando entraron na Península Ibérica, chegaron ás grandes chairas, é dicir, está falando da meseta. E ali quedáronse coas mellores terras, deixando aparte Galicia, Asturias, etc. Aí non é que vexamos directamente unha galaicofobia, pero sí comezamos a ver os inicios dun certo desprezo. É dicir, as terras boas son as terras da meseta. Digamos, o que non é meseta entra nunha categoría inferior, non? E a partir de aí sí que empezamos a ver ese tipo de referencias. Tamén contra os reis galegos, que se dicía que eran inconstantes en Castela. Inconstantes, que non eran bons cristiáns, porque os reis galegos trazaban alianzas cos musulmáns porque non tiñan maior, dicir, non lle supoñía un problema trazar alianzas cos musulmáns. Entón, iso era moi mal visto en Castela, non? Entón, digamos que empeza un poquinho por aí. Non sei se responden exactamente ou me fun así polas ramas. Sí, perfectamente. Claro, entón un pouco polo que comentas ti, non? Do papel de Castela tamén absorbendo os tronos Galicia de León, podemos concluir ou supor, non? Que mentres que o Reino de Galiza foi un reino de prestixio, foi un centro de peregrinación e creación cultural a nivel europeo, digamos que eses presuizos, esa galaicofobia ou non existía ou non era tan latente, non? Efectivamente.
tal vez sí que existía algo. É dicir, as sociedades humanas, os colectivos, sempre crean imaxes sobre outros colectivos. Moitas veces sobre os veciños, por exemplo, non? É dicir, claro que tiña que haber unha idea. Tiña que haber unha idea. En Castela tiña que haber unha idea de como eran os galegos, de como eran os vascos, de como eran os portugueses, se quere, xa nunha altura, cando xa se independizaran do Reino de Galicia, non? Tiña que haber unha idea. Pero sí que é verdade que os documentos que falan no século XII, non no XIII, no XII, e que non están feitos en Castela, falan ben, falan bastante ben dos galegos, non? E iso sí que dá un pouco da que pensar, non? Entón, sí, de alguna forma os estereotipos e as imaxes ou os fenómenos como a galegofobia, digamos que derivan directamente das relacións entre grupos. Se digamos que Galicia estaba no mesmo nivel que Castela, porque era unha monarquía independente, eran dous países, digamos que había rivalidade, pero cando un, digamos que supera a outro, empeza a ver a este desde arriba. De aí cando empeza, por así dicirlo, empezan os primeiros pasos da galecofobia, os primeiros de todo, é dicir, que non é que se creara esa galecofobia no século XVII ou XVI, porque ademais Galicia nese momento aínda é un sitio moi respetado. É dicir, vese que é un sitio con moito poder. E, de feito, nada máis que hai que ver as cantigas, non? As cantigas, o fenómeno trovadoresco era en galego-portugués, mesmo en Castela. Se fora unha cultura rexeitada totalmente, non podría pasar isto. Claro, claro. Nesa O sea, sí, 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 sí. Claro, ten sentido que sobre, digamos, a imposición dun reino sobre outro, aí é cando sobre todo se agudice, non? Esa visión, digamos, que distiden de arriba, máis presuizosa e incluso o maior coñecemento dun espazo novo que podes ver incluso como eso, pois como inferior, non? Bueno, eu creo que é algo que seguramente se deu ao longo da historia, pois podemos falar da conquista da América tamén, como a visión que había daqui, daqueles territorios, non? O sea, algo similar. idéntico, idéntico, é dicir, idéntico o sistema que subxace, que está detrás de todo isto, non? Esas primeiras ideas, digamos que se chama ou que se tende a chamar como etnocentrismo, non? É dicir, cando ti entendes que o teu grupo, que a túa etnia, é o centro e despois o resto é periferia, non? E digamos que cando se dá un pasiño un pouco máis adiante, é dicir, cando un empeza a verse superior ao resto, non que sexa algo mellor ou peor, non, senón superior, é cando se cae nun supremacismo. E isto sí que pasa en Castela, no século XV, vese claramente que é un supremacismo castelán. Claramente. Falábamos antes sobre a época de maior esplendor cultural, político do Reino de Galiza. Eu tiña anotado aquí que xa che comentara, porque aparte eu creo que fora con, pois se non me lembro, foi cunha conversa que tivéramos aquí con Anselmo López Carreira que eu descubrí na raíz iso, e eu non me lembro o nome de quen, bueno, no Códice Calistino hai unha referencia, eu creo que era Picard, pódese chamar, que facía referencia a esta presuizosa sobre os vascos cando entraba, non? Aymeric, Sí, sí, sí. creo, Sí, e que falaba, non, sobre os vasco-navarros como bárbaros e asasinos, tamén incluso sobre os casteláns, tiña unha visión máis tamén negativa, non? E sobre os galegos dicía algo así, eu teño aquí anotado, algo así como as xentes galegas concordan mellor que as xentes españolas coas nosas francesas, polas costumes, pola cultura, pero se lles ten por iracundas, litixosas, en gran maneira, ou seja, quero dicir, xa incluso nesta época, e é algo, supoño que algo natural, non? Existían referencias presuizosas, pero curiosamente, digamos que, claro, ti cando ves o contexto deste texto tan negativo, a visión que tiña cos vasco-navarros e ves o que di sobre os galegos, pois podes denotar tamén, non? Que fose un espazo de prestixio na época, pois tamén posiblemente puide influir na súa visión, non? Sí, sí, eu estou completamente de acordo contigo. Eu creo que é iso exactamente. É dicir, o Aymeric Picot, claro, escribe máis ou menos a mediados do século XII, ou polo menos atribúese a él, non? Este Liber Santi Jacobi,
e vai facendo que diste non ese itinerario e chega, digamos, vai desde Francia, e cando chega ao país dos vascos, que ele chama, el di que os vascos e os navarros son prácticamente o mesmo povo, con a lingua idéntica ou moi semellante, e con costumes tamén que para ele o que distí, non son absolutamente bárbaras, salvaxes, de todo, non? Entón, é curioso, non? Porque el pasa os montes de Oca e di, pasamos os montes de Oca e entramos na terra dos españois, non? E di que é Castela e a terra de Campos. É dicir, para el, o país dos vascos era o norte dos Montes de Oca e o sur dos Montes de Oca, digamos que Castela e a terra de Campos era a terra de España, dos españois, non? E a eles chamalles, pois, xentes como malignas, non? Ou malvadas, unha cousa así, non? Sí que é verdade que é bastante mellor que o que di dos vascos, todo hai que dicilo, pero ves que sigue ese itinerario e chega ata a terra que el di, a terra dos galegos, non? E nesa terra dos galegos é que distí. El di, vai numerando todo e di, pois, hai poucas cidades, pero hai riqueza, a paisaxe é fermosa, os recursos son tremendos, é dicir, vese que hai unha afinidade. Seguramente tamén unha afinidade política, porque nese momento o Reino de Galicia estaba moi vinculado a Francia. As súas elites estaban moi vinculadas. Pensemos, por exemplo, Raimundo de Borgoña, despois o rei galego nese momento era Afonso VII, que era fillo de Raimundo de Borgoña, que viña desas terras. Entón había unha afinidade moi interesante. Pero sí que é verdade que o que dis ti, non? Amélie Picot faise eco dun estereotipo. Deles dice, ou ele escoitou, de que son iracundos, é dicir, que se enfadan moito, e a parte que lles gustan os litixios. Entón, está dando un estereotipo, non? Hai algún autor por aí que creo que o fai bastante acertadamente, di que posiblemente, que sí que é verdade, que posiblemente o feito de que en Galicia nese momento houbera unha certa sobrepoboación, se quere dicir, é posible que iso trouxera ese tipo de litixios polas terras, que é bastante común, bastante normal. E, por outra parte, nese momento, había moitísimos señoríos, era un momento convulso en Galicia, entón é normal ata certo punto que el dixera isto, non? Sí. Que ao final, claro, moitas veces, eu supoño que a nivel histórico tamén é complexo saber cuánto hai de certo e cuánto non, porque non deixa de ser a opinión dunha persoa que hai que ter en conta, como podemos ter hoxe en día, pois, claro, detrás das opinións dun escritor, dun historiador, un tal, pode haber unhas opinións políticas, uns prexuizos e tal, non? Entón, neste caso é o mesmo, pero claro, eu entendo que o haber poucas referencias e figurar nun libro tan importante, entendo que pode dar igual unha visión máis realista ou non. Significativo, desde logo, é moito. É máis, acordeime un pouco agora falando disto, hai outra obra que tamén é bastante citada, aínda que un poquinho menos, lógicamente, que é o poema de Almería, non? E o poema de Almería faise un pouquiño sobre esa época, non estou seguro se é uns anos antes ou despois, pero é desa época, non? Atribúeselle, creo recordar, a Arnaldo, que era bispo de Astorga, non? E el, que en principio era leonés, non era galego, fala, digamos, desa toma, desa conquista ou dese asalto que fan as tropas do rei Afonso VII, que era galego, en Almería. E unha cousa curiosa é que, sendo os galegos, é dicir, van os asturianos, van os leoneses, van os casteláns tamén, e van os galegos. E sendo os galegos os máis afastados xeográficamente, di que son os primeiros en chegar directamente á guerra, á batalla, non? Preséntanse os primeiros á batalla e di con innumerables lanzas, escudos, e o seu líder, dicía, pois era o conde Pérez de Traba, non? E entra como un rei, non? E despois, cando fala dos casteláns, fala en termos máis ou menos negativos. Di que entran co seu falar, coas súas linguaxes, algo dunha forma despectiva, e vese que había unha confrontación política. Castela, nese momento, xa estaba, digamos, creándose como un reino independente. E el, que era leonés, que era de Astorga,
xa entendía que iso, digamos que ia en contra desa monarquía unificada. E claro, eu estaba pensando, claro, eu supoño que tamén é complexo de saber, non? Pero a dúbida que teño é se esta galaicofobia da que estamos falando, este sentimento, o que se sabe é que está presente exclusivamente nas elites castelás ou pola contra tamén hai referencias e que é un sentimento pois que calou, digamos, nas capas máis populares, non? Pois mira, é unha pregunta superinteresante. Eu, os primeiros pasos que se dan do que falábamos antes, non? Dese Crónico Mundi de Lucas de Tugui, ou doutros, pois, por exemplo, de Rebus Hispaniae, que é outra crónica superimportante do 13, sí que están feitos están feitos por eruditos. Eses eruditos están nesas elites e ás veces incluso dunha forma política. Non son persoas eclesiásticas. Ximena Terrada era a man dereita do rei de Castela, por exemplo, non? Chanceler, é dicir, unhas persoas moi metidas dentro do poder, non? E eles escriben esas opinións que non son moi favorables aos galegos. E que o resto, é dicir, se collemos século tras século, vamos vendo que esas elites de Castela non son demasiado proclives aos galegos. Por exemplo, Afonso, o chamado Afonso X Sabio, que en realidad para non sería Afonso IX, dicía ou entendía que Galicia era un reino afastado. Fondón, dicía él, de España, dicía, ¿no? Como o último, digamos, o sitio recóndito de España, non? Ainda que él recorreu ao galego para facer as cánticas de Santa María. É dicir, que tamén hai que ter en conta, non? É dicir, non era galaicofobia como tal. É dicir, vemos unha serie de referencias de reis de Castela, por exemplo, recordo un, na Guerra dos Trastámara, cando chegan os ingleses ao Reino de Galicia, penso que é Xoán I que di, máis ou menos, non? Os ingleses, nunha carta que hai en Sevilla, di, os ingleses valles ir mal porque se acaban de meter no Reino de Galicia, que aquilo é como un barranco cheo de selvas e non se queda. É dicir, é unha idea, e sempre fala de aquel reino, é unha idea moi negativa. Pois ben, todo isto se vai mantendo nesas elites, pero no século XV, a finais, xa temos as mostras de que pouco a pouco esa idea que estaba arriba vai empezando a influir sobre os de abaixo tamén. Vemos refráns, os refráns é algo absolutamente popular, non? Ben, pois hai refráns antigalegos, xa no século XV. Había un refrán que era, a ver se digo ben, mete al gallego en tu muladar e hacerte sea heredero. Quer dicir, como metas nas túas posesións, vais a che quedar con todo. Isto no século XV. Comezos prácticamente do reinado dos reis católicos. E outro máis, que era ayunas gallego a pesar do demo. É dicir, como chamándonos pobres, non? E isto é no 15. E isto, digamos que eu creo que demostra como esa idea xa estaba, digamos, por así decirlo, moi metida nas xentes baixas en Castela. Iremos logo entraremos máis, é que a medida que vas comentando estas cousas, a min venme á cabeza moitísimas referencias actuais que teñen moitísimo que ver e ver como perdurou ata a actualidade moitísimos estes presuizos que eu creo que, bueno, logo nos meteremos neso, pero é unha pasada como perviriu certas imaxes ao longo dos séculos, non? Pero incluso eu tiña lido tamén, non? Ti saberás mellor, comparación dos galegos cos negros, cos xitanos, cos esclavos, ou seja, referencias moi duras, non? Sí, moi duras e moi claras. Incluso pasa unha cousa, un pouco o fío do que che contaba antes dos refráns. No 15 hai, que eu saiba, hai dous refráns claramente antigalegos. Pero que no 16 xa son moitísimos máis. É dicir, digamos que aí sí que podemos entender, polo menos dunha forma cuantitativa, que a galaicofobia vai medrando. Ben, pois un deses refráns que é denigrativo é ou somos gallegos ou non nos entendemos. É dicir, ou somos xente que fala mal, ou somos parvos ou non nos entendemos. Pois a historia curiosa é que
ese refrán ten dúas versións máis. Unha é, ou somos griegos ou non nos entendemos, porque os gregos, claro, falando unha lingua que non era románica, sonaba moi raro. Sí. O último é, ou somos negros ou non nos entendemos. É dicir, entendíase que os subsaharianos, que a xente que viña, que eran escravos, que chamaban guineos ou negros, eran xentes, claro, que chegaban a Castela e non tiñan nin idea de castelán. Entón, claro, les falaban a súa lingua e os castelanes dicían, que falan esta xente, non? Entón, moitas veces sí que pasaba que negros e galegos estaban vistos case da mesma maneira durante un tempo. Había outro refrán nesa mesma época, recollido no ano 1555, que di ni perro, ni negro, ni mozo gallego. Mozo gallego, É dicir, equiparando eses tres elementos, non? Eu penso que é unha cousa curiosa e hai que ter en conta, sí. E logo, unha curiosidade, e é que se estes prexuizos, estas referencias prexuizosas sobre os galegos existían tamén, ou hai referencias a que existiran outros reinos, non? Especialmente noutros reinos pois máis cercanos, ou en principio era algo maioritariamente referido ao que a Castela. Ben, pois iso, a ver, non é de todo fácil. É dicir, nós sabemos que digamos que ese estereotipo, esa galecofobia, ten, polo menos nos seus inicios, unha base política. É dicir, Castela é un poder que digamos que exixe a Galicia unha serie de cousas. Por exemplo, no século XV, as Cortes de Castela deixan de chamar a representantes galegos. As Cortes, por así dicilo, para que entendamos todos, pois eran esas reunións presididas polo rei, entón chamábase a representantes de diferentes partes do reino, non? De cada reino aparecían, das cidades de cada reino aparecían pois representantes. Pois ben, no século XV hai un momento no que en Castela se decide non chamar os galegos. Porque, digamos que se vai poñer a Zamora, que era unha cidade non galega, pero que veñan representantes de ali a negociar. É dicir, as grandes cidades do Reino de Galicia din, moi ben, pois se non podemos representar, é dicir, se non temos representación, non vamos contribuir económicamente a esas Cortes. Bueno, pois iso foi terrible, é dicir, desde as Cortes chamándolles rebeldes, traidores, os galegos, porque non querían pagar porque non tiñan representación. Entón, como Castela, digamos que era, Galicia e Castela chocaban, é normal que aparecera esa galecofobia. En Portugal aparece tamén, aparece a finais do XV, cando o Reino de Galicia xa entra na órbita de Castela. É dicir, xa nos convertimos en inimigos deles, non? Aparece tamén un pouco por influencia dos casteláns, porque nese momento Castela tiña unha literatura renacentista xa moi potente. E era, en certo modo, tamén unha referencia para Portugal. E empezan a aparecer algunhas cousas antigalegas, pero o inicio, por así dicilo, está en Castela. E máis unha cousa curiosa, porque vemos, é dicir, se un, digamos que está un pouco metido na documentación da época, vemos como a medida que Castela vai dominando outros territorios, os territorios que pasan a estar baixo control de Castela van asumindo pouco a pouco, non só a lingua, lóxicamente, tamén o ideario, o imaginario colectivo. E no século XVII aparece en Cataluña unha xente chamándolle gallego a un home que non era galego, por certo, é como insulto. E mesmo chega isto ao sur de Francia e chega tamén a Sardeña. Así que imagínate, cando estaba sobre o control, por así dicirlo, hispánico, non? Non sei se respondimos. Sí. Sí, eu é que a medida que me vas dicindo cousas vou intentando facer comparativas actuais. Claro, viñame a cabeza agora con eso, coa referencia de gallego en Latinoamérica, que había, sobre todo, máis antes que agora, non? E como vai previvindo e como se vai adaptando incluso en novos sitios, non? Logo, falábamos no título desta conversa sobre a presenza na literatura castelá, entón temos que facer referencia, non,
ao século de ouro español. Entón, quería saber eso, que relación ten esta galicofobia co século de ouro español, que é algo do que ti falas tamén, con xente como pois Quevedo, Góngora, etc. Vale. Ben, antes de nada tamén quería decir que, claro, a ver, non pretendo, nin podo, nin o son, lógicamente, non son pioneiros neste tipo de estudos. Hai xente que xa levan facendo este tipo de traballos décadas e décadas. Agora viñame un pouco á mente Caramés Martínez, Xesús Caramés Martínez, que ten un libro impecable, para mí sempre foi unha referencia sobre os galegos no século de ouro tamén, non? Entre outras épocas, non? Pero hai máis autores e autoras que trataron o tema quer decir, vai por diante iso. Eu bebo tamén deles, lógicamente. Pois o que dicías ti sobre Quevedo, moitas veces sí que se pensou que eles eran os creadores disto. Moitas veces, non? Pero non, en realidade non o eran. Eles herdaron eses conceptos que xa están completamente asentados. Que pasa? Eles, desde a súa posición privilexiada, como grandes escritores que eran, digamos que vehicularon, é dicir, transmitiron ao resto da poboación estes prexuizos, e ás veces dunha forma moi burlesca, moi paródica e moi danosa, dunha forma moi vexatoria ás veces, non? Por que? Porque lles funcionaba. Porque lles funcionaba no sentido de que facía rir a xente en Castela, isto, moito. Entón era un recurso moi fácil, non? Quevedo ten moitísimas obras nos que fala de galegos, e hai unha delas, na que se chama Censura a Costumbre en España, tal, el di que un dos peores nomes que se lle pode chamar a alguén en España, no que ele entendía que era na Península Ibérica, porque nese momento Portugal tamén estaba dentro deses Habsburgo, desa monarquía Habsburgo, era chamarlle a alguén galego. Ademais, digo claramente, sin ningún tipo de reparo, non? Luis de Góngora, por exemplo, que era andaluz, Quevedo era madrileño, quero recordar, ou era castelán, en calquer caso. Luis de Góngora, que era andaluz, fixo aquel Montañas de Galicia, que iso é terrible, non? Dicir, Sí. un reino infeliz, un reino ali nas tebras por completo, dicir, era como a antítese da súa Andalucía mediterránea, que para ele era algo encantador. Entón, claro, desde ese punto de vista, claro, o outro que non ten nada que ver con Andalucía era do peor, non? Cervantes, Miguel de Cervantes, ten varias obras tamén onde introduce galegos, pero tamén hai unha cousa que me chama a atención, que é que hai un momento no que intentou introducir galegos e alguén non lle deixou. Tamén é unha cousa curiosa. Vale? E eu, sobre isto que estás comentando, non, destes prexuizos, digamos, en persoeiros tan importantes, eso, non sei se podemos profundizar un pouco máis aí, se é herdado, pola contra, é un discurso que eles teñen conscientemente con un objetivo político, de asimilación, bueno, con un objetivo político, pero tamén cultural, non? Un pouco, non sei se podemos, claro, non teño claro se pois se Quevedo ou Góngora reproducen prexuizos que están moi latentes na sociedade e que eles, por exemplo, pois forman parte deles ou pola contra son conscientes do que fan e ten un claro objetivo político e cultural, non? Vale. Ben, pois eu penso que agora imos con iso, non? Por unha parte, sí que é verdade o seguinte, a comezos do século XVII e finais tamén do XVI, hai algo que cambia completamente a relación de Castela con Galicia. Ata ese momento, ata o século XV e comezos do XVI, Galicia era como unha especie de reino rebelde. Digamos que era un reino que para Castela era un inimigo político directo que había que someter, non? Que pasa? Unha vez sometido, aquí, claro, as elites deixan de ter tanta importancia. E hai moita xente, digamos que hai unha serie de secas, de pragas e de chuvias tamén, e moi intensas, que fan que a xente, non habendo un centro de poder, tiñen que ir a outro centro de poder. E o gran centro de poder que estaban creando nese momento, os Habsburgo casteláns, era en Castela, era Madrid. Entón, empeza a haber unha emigración terrible de galegos, moitísimos, milleiros de galegos e galegas
emigrando cara a Madrid e cara a contorna, non? Tamén de Castela. E ali, lóxicamente, como inmigrantes, pois fan os traballos que poden facer. Entón, xente como, por exemplo, Quevedo, vían que os peores traballos estaban feitos por asturianos, sobre todo por galegos, tamén por vascos, e aparte a iso uníase, por así dicirlo, xa unha mala fama previa. O que poderíamos, de alguna forma, poderíamos facer unha comparativa na actualidade, como se trataba a xente, por exemplo, na conquista da América, como se trataba os nativos dali, e como se trata en certos sitios os inmigrantes que veñen destas zonas, non? É dicir, existe, mantense unha certa negatividade, aínda que cambiou. Ben, pois o mesmo nos pasou a nós, non? Quevedo e Góngora vían aquilo e automáticamente recoñecían que os galegos pois eran xentiña, por así dicirlo. Hai un autor anónimo que foi o autor do Tordo Vizcaíno que dicía que os galegos son esclavos naturales. Era completamente pexorativo, non? Entón, por unha parte, era algo cultural. Por outra parte, tamén era algo que lles servía a eles para facer rir o auditorio, prácticamente como un elemento cómico. Pero sí que é verdade que tamén había un elemento de fondo político. Non interesaba moito, é dicir, houve algún momento na que a nobreza galega, que estaba exiliada ou desterrada daqui, digamos que chegou a ter gran poder en Madrid. Por exemplo, a Casa de Lemos. E a Casa de Lemos, sendo poderosa, tamén tiña inimigos poderosos. Entón, sí que moitas veces sí que se utilizou esa galaicofobia para meterse contra eses nobres. Por exemplo, o que se estaba dicindo un pouco antes, que tamén quixen deixar así un pouco en suspense, era por que Miguel de Cervantes non publicou algo sobre os galegos. Na primeira edición, na edición Princeps, do Quixote, Cervantes incluiu unha referencia negativa cara aos galegos. Pero quen pagaba a edición do Quixote? Pois nada máis e nada menos que o séptimo conde de Lemos, que era galego. E o conde de Lemos, cando colleu o libro, dixo ou retiras isto ou esquécete de min. Co cal, el, o autor, tivo que quitar iso, lóxicamente. É dicir, era o seu mecenas, dependía del, pero claro, había outros autores que, digamos que estaban baixo o mecenado de outras persoas, e o que buscaban tamén era facerlle danos galegos. Entón, cando eles, digamos que non era máis unha manobra, non era tanto unha manobra política como algo plenamente cultural. Non era algo tan premeditado. Podía servir en algún momento para algún fin político, pero non era non tiña inicialmente ou nese momento unha finalidade política. É un pouco que levamos falando de todo isto, non? Comentaba eu antes tamén de que hai cuestións que non son moi vixentes. Por exemplo, a min ocurreseme a polémica que houbera aquela recentemente con Rosa Díez, non? Cando dixera o de galego no sentido peyorativo da palabra, non? Vese que agora hai tamén moitos comentarios sobre Feijóo, ou antes sobre Rajoy tamén, non? Incluso, bueno, pois, cousas moi clásicas como el gallego non se sabe se sube ou baja, o de galego igual a tonto, atrasado, incluso a RAI, que ata hai pouquiños anos tiña galego, non, como, bueno, parvo, como parvo galego, que era o mismo, non? Entón, digamos que estes presuizos, ainda que estamos falando do século XIV, XV, XVI, XVII en adiante, poden, eso, non ser precisamente tan modernos como pensamos. Non é algo que pensemos que é dos últimos 100 anos, senón que moitos presuizos actuais veñen de moitos séculos atrás, non? Completamente. Un pouco na comparativa, temos que pensar, a día de hoxe, infelizmente, hai aínda racismo contra a xente que ven de África, sobre todo os subsaharianos. Existe ese racismo, infelizmente, pero que según, por exemplo, colle as fontes da literatura grega, existe ese racismo. É dicir, xa existe ese racismo, estamos falando de 2000 e non sei cantos anos, non? De diferenza. Sí. No noso caso, o problema dos estereotipos deste tipo de imaxes é que son moi complicados de eliminar, porque a sociedade cambia
progresivamente, pero digamos que isto é algo que tamén se vai herdando intergeneracionalmente. Entón, é moi difícil mudarlo. Hai unha, sempre, é dicir, a mí pasoume, a mí non personalmente, pero sí que farei con moita xente, ademais é un tema que me interesa moito. Sempre que teño amigos que viven en Madrid ou que están por ali traballando, sempre lles pregunto, por ser galego, pasouche algo curioso. Eu así, digamos que tamén vou facendo acopio, non, de material. E de vez en cando sí que pasan este tipo de historias. Non, pois sí, dixéronme, pois, pero por que falaba así, ou por que falaba esta forma, ou, bueno, xa ven este sen dicirnos as cousas claras, non? Ben, pois hai unha carta, creo recordar, que publicou Chacón Calvar, un autor que tamén se dedicou ao tema da galecofobia, dun licenciado Salgado, non se sabería decir quen era exactamente o cargo que ostentaba nese momento, pero sei que foi no 1560 aproximadamente. E xa dicía el algo así como procuré responder a la gallega. E diste, pero como este home está falando disto? E o preocupante moitas veces que tamén o diga a xente de aquí. Iso é o máis, desde o meu punto de vista, que non deixa ser puramente objetivo ou subjetivo, perdón, penso que aí reside o problema, non? Que non señas galego. Non sei se galego é o que son, non? Ou, por exemplo, xa estás coa vergoña do galego, home, que o diga un galego, cando é algo relativamente, cando é algo despectivo, pois aí, creo, ao meu ver, creo que aí reside o gran problema. Sí, está claro. Antes de nada, vou comentar tamén, bueno, logo vou ler un pouco o que está comentando aquí a xente no chat, que si tedes preguntas, podedes ir deixando e vamos metendo as pouquiño a pouco. Eu fuches facendo xa referencia a algúns, pero, bueno, tanto na idade media como máis entrado xa na idade moderna, citaches algúns, pero podemos ir vendo máis, se te parece, sobre os prexuizos que máis se repiten a respecto dos galegos, e incluso se hai algúns que ainda pervivan hoxe. Sí, eu pasoume unha anécdota de hai xa bastantes anos, bastante relativamente, claro. Meus pais tiñan amigos, tiñan moitos amigos por Andalucía, porque meu pai traballaba por ali, e dunha das veces, meu pai convidou a estes amigos, non? Mira, pois a ver se vos vides un día a Galicia e nos facedes aí unha visita, podedes ficar ali na nosa casa. E ela nunca vira o mar, era unha señora de Sevilla, dicía, pero claro, é que aquilo, me contarme que aquilo está cheo de montes, de que aquilo é feísimo, de que aquilo é terrorífico, unha cousa así, non? Ela tiña moito medo, por algunha razón, chegaralle esa idea, non? Alguén lle contou ou chegou a esa idea, non? Ben, pois ese tipo de ideas, por exemplo, xa están, digamos que estaban nese momento completamente instauradas no século XIV. No século XV, xa non digamos. Un dos grandes intelectuais que había nese momento en Castela, que foi o autor da Guerra de Granada, Alfonso de Palencia, xa dicía que os galegos que eran xente ruda, da cal non te podías fiar, porque ademais de todo iso eran sacrílegos, eran, dicir, belicosos, de todo, non? Pero aparte, el fundamentaba isto en que a súa patria, dicía el, a súa nación, era un sitio cheo de montes ásperos. É dicir, que sigue un pouco, é dicir, esa idea de Galicia como ou do reino de Galicia nese momento, non? Como un sitio áspero, agreste, non unha cousa así, non? Eu penso que pervive aínda iso. Despois, o que é a idea dos galegos como pobres, tamén creo que pervive. Alguna vez nalgún restaurante tiño escoitado isto, non? Pero como están caros, estamos en Galicia, non? Cosas así, non? Co idioma, tamén, especialmente a partir do 15, antes non, non? A partir do 15 sí que hai xa ideas moi negativas, non? Sobre o galego, non? Ou polo menos o que eles entendían que era o galego, a fala galega, non? Que chamaban eles así, non? Recoñecendo que era un idioma completamente distinto do castelán. Entón, sí que existen, é dicir, hai prexuizos que se mantiveron durante moito tempo e outros, pois, sí que se foron sumando.
E outros decaeron tamén, outros decaeron. Pois, por exemplo, sumaron, eu vexo todos os días, non, co tema da droga, non? Iso, lóxicamente, pois hai 200 anos non teria ningún sentido. Pero, por exemplo, a espiritualidade ou religiosidade, se se quere, durante moito tempo sí que se asociou aos galegos, pero antes se asociou xustamente ao contrario, que os galegos eran xentes heréticas, que utilizaban a bruxería e todo isto, non? Entón, vai mudando. O que sí que vexo, hai certas cousas que é o que che comentaba antes, vexo que non mudan esas cousas, non? En relación ao idioma, en relación coa pobreza, suposta pobreza, en relación ao país tamén. Esa parodia creo que aínda continúa. Moitas veces cando nos din non, é que fala dunha forma graciosa. Claro, para nós, en principio, non parece unha cousa mala, non? Ser simpático ou caer ben. Sí. Pero o que hai detrás, se digamos que afondamos un pouco, se cadra non é tan positivo. Sí, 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 sí. Aparte hai moitos, a min viñame agora a cabeza do que comentas ti, por exemplo, algo que é moi actual a respecto de que Galiza é un sitio que sempre gris, que chove moito, eu sei de moita xente, non sei se vou ir de vacacións, porque ali como chove todo día, sin embargo, logo, a ver, partindo da base de que é certo que é un territorio no que chove bastante, quen veña ás Rías Baixas un verán, por exemplo, vai a toparse de todo menos chuvia, non? Inda que teñas días que sí. Ou o tema das cabras e das vacas, eu supoño que tamén será algo extensivo, ademais de Galiza, seguramente cos asturianos, cos extremeños, cos andaluces, non? Ao longo de todos eses séculos, con ese tipo de sociedades que ven máis agrarias, máis atrasadas, que foron aportando moitos emigrantes, non? Eu entendo que tampouco é algo só exclusivo do que é o territorio galego. Completamente. Aparte, mira, estaba recordando un pouco este tema dos estereotipos, claro, xa leva desenvolvéndose pois o último século, non? Mais ou menos. Nos anos 40, houve un autor, Edwards, creo recordar, que decía que os estereotipos dependían moito da dirección. É dicir, nós podemos entender ou podo entender que para unha persoa de Andalucía ou de Madrid, pois Galicia seña un sitio de mal clima, non? Que chove moito tal. Pero unha persoa que veña de Irlanda, Claro. que dirá? Que chove pouco. Ou que chove, pero non tanto como a eles. É dicir, que o noso estereotipo en Irlanda podría ser o dun sitio no sur, en un sitio con bon tempo. Por exemplo, non? É dicir, depende toda da dirección, lóxicamente. Os vascos, falaba outro día cos meus alumnos, os vascos, non? A xente do País Vasco. Se tiveras que falar con alguén en España e dicirlle norte ou sur, pois dirían, norte, non? Por qué? Porque teñen o centro, digamos que están pensando desde Madrid. Pero se te vas a Francia, os vascos, indefectiblemente, son sur. Non o norte. É dicir, por qué? Porque a mentalidade parte desa metrópole, é dicir, de París. Entón, ese é o problema, que esas metrópoles, digamos que dictaminan cousas sobre a periferia, e aí onde se crea ese estereotipo. En Portugal, por exemplo, o estereotipo dos galegos seguramente sexa distinto. Claro. É distinto. É distinto, sí, sí, sí. Sí, e logo, sobre todo, habría que ver no norte, non? Eu tiña lido un pouco, a verdad que non teño moito recordo agora, pero sobre a referencia que hai dos galegos o que en Lisboa, cando houbera esa época de tanta emigración de galegos a Lisboa, que tamén aí se mantivo algún prexuizo, non? É algo que eu xusto hai pouco lía sobre, se non me equivoco, era sobre Martiño de Dumio, que facía unha referencia aos galegos como paganos, que había que, bueno, como territorio, non? Cristianizar, que tiñan uns ritos, era un territorio no que pervivía moitísimos ritos paganos e tal, ou sea, quer decir, ao longo da historia vemos como hai diferentes tipos de prexuizos incluso que chegaron ata a actualidade, non? Sí, sí, sí. Por exemplo, isto que dices de Martiño de Dume, o de Dumio, é verdade, que decir, ele entendía, decía, pero que é isto, non? Aquí campo o paganismo dunha forma, ou polo menos ele entendía que era
un cristianismo contaminado, non? Non puro, por así dicirlo, non? Pero tamén hai unha cousa curiosa, lendo un pouco a literatura desta época, non? Creo recordar que era Braulio de Zaragoza, non se podería decir o ano xa, porque non o lembro, penso que é do século VI, e fala de Galicia e di que é unha terra, é dicir, un territorio ou antigo reino de homes eruditos. É dicir, un territorio de sabiduría, non? Por que era de sabiduría? Porque, claro, aí naceran Orosio, Idacio, é dicir, unha serie de persoas que para eles, no mundo cristián desa época, eran referentes. De feito, o propio Isidoro de Sevilla, que non era galego, que era hispalense, é visigodo, de ascendencia visigoda, dicía que os galegos era sabido por toda a xente que eran máis branquiños de pel que a xente de Hispania e que por iso se chamaban galegos, porque tiña que ver cos galos, e os galos ao norte dos Pirineos tamén eran un poquinho máis brancos, non? Lóxicamente estamos máis ao norte, non nos colle tanto o sol, non? Por lo menos naquela época, seguro. Pero unha cousa máis interesante é que dicía que os galegos descendían seguramente dos gregos polo seu grande inxenio, pola súa grande inteligencia, que é unha cousa que cambiou radicalmente despois. Antes de pasar á seguinte pregunta, a mí me estaba vindo a cabeza agora, por exemplo, Castellanos e Castilla de Rosalía de Castro, que é casi un alegato precisamente contra ese maltrato aos galegos, non? Total. E aparte é un alegato, moitas veces algunha persoa dixo bueno, que aquilo era unha aberración, que iso non sucedera. Ben, pois, ese tipo de persoas estaría ben que lesen a literatura feita por persoas de fora da Península Ibérica. Pois, por exemplo, Charles Davilliers, que era francés, pero moitísimos máis. Eles chegan á meseta e din, algún deles chega a dicir, como pode ser que os casteláns traten tan mal os galegos que sen galegos realmente e que non habería ninguén que pudera traballar aquí. É dicir, dependen directamente desta xente e os tratan peor que cans, non? Entón, Rosalía, cando chega ali, na súa época, ve isto perfectamente, dase conta do que hai. E aparte, ese símil que fai, tamén o fai outra persoa antes, e a mí isto dame que pensar, non o sei, se ela pudo ter acceso a esa obra, do cura de Fruime. O cura de Fruime, aproximadamente 100 anos antes, un poquinho menos, xa di que os galegos que os trataban como a negros, é dicir, como a escravos cando ian a Castela, non? Nese momento tamén hai que dicir que tamén ían a outros lugares, como por exemplo Lisboa. En Lisboa non creo que foran moi ben tratados polo que teño lido, pero sí que eran considerados como xente absolutamente leal. De feito, había un diplomático sueco, perdón, finés, o que pasa que traballaba para Suecia nese momento, claro, e dicía que a xente estaba completamente sorprendida de que nun levantamento que houve aí un problema, non? Con a monarquía borbónica española, a xente estaba sorprendida de como os galegos non se adheriron a ese tipo de política, non? É dicir, que eles seguiron sendo uns inmigrantes honestos e traballadores, non? É dicir, un pouco para que vexamos que ese momento, pois sí, era un momento duro para os galegos, lógicamente, sí. Comentabas ti antes as referencias ao idioma, o sea, temos referencias de escritores por exemplo, de escritores ou de referencias de persoas da alta clase castelá eso, a respecto do idioma, que falen do galego como o dialecto, como un idioma que non se entende, que é falado por labregos e todo iso. Moitísimas, hai moitísimas. Que, bueno, hai un inciso, temos, xa vas a ver a nivel político e, sobre todo, temos a referencia do libro de Carlos Callón, sobre que aí temos referencias de todos eses séculos ata a actualidade. Desde logo, ademais, recomendo o libro porque, ademais, quero dicir, fai cronolóxicamente todo ese seguimento, eu creo que é impecable, non? Nese aspecto. Existen moitísimas citas. No século XV é cando se dá ese cambio radical. Ata o século XV, un poquinho antes,
digamos que o galego non deixa de ser o idioma do que, por exemplo, dicía, a ver se me acordo, non me vai sair o nome, había un erudito burgalés que dicía pois que nada, que os galegos tiñan o seu idioma, igual que os casteláns tiñan outro idioma, etcétera, etcétera, non? Alfonso de Palencia dicía o rei de Castela é tan poderoso que baixo o seu trono, baixo a súa coroa, ten dominadas outras nacións, como por exemplo os galegos e os vascos, que teñen cada seu idioma, non? Diferente do castelán. Dicir, até ese momento non hai nada negativo, é dicir, digamos que está describindo unha realidade, non? Pero no 15 xa hai unha idea subxacente. A idea é o que gaña ten que intentar ou ten o dereito de impoñer a súa forma de ser, non? A súa lingua, a súa cultura, etcétera, etcétera, non? E Nebrija, pois é cando se fai eco xa empeza tamén a divulgar esa idea, que non é de Nebrija, a idea xa é previa. Pero isto deixo aí un pouco en suspense. E xa era moi coñecida a idea en Castela antes diso. Pero sí, hai moitas citas despois. Hai unha que é especialmente dura, desde o meu punto de vista, que é dun escritor do século de ouro, español, que era Mira da Mescua, e Mira da Mescua é unha obra onde di falarei, máis ou menos, non? Falarei calquer tipo de idioma, menos el gallego, por ser lengua de lacayos. É dicir, que iso xa é radical, non? E citas deste tipo, a verdade é que hai moitísimas. Quero dicir, non é algo consustancial, lóxicamente, só a Galicia, Por exemplo, había un nobre, que era Conrado de Belmer, que aí no século XVI, XVII, pois el quixo ir á Península Ibérica, non? Dixo, pois vou á Península Ibérica e vou ver a ver que pasa por aí, non? Entón, claro, fixo unha carta despois, non? O pobre home dicía, pasei no fatal por ali. Dicía, o que non pode falar en castelán, vamos, é a persoa máis infeliz do mundo, porque a xente rixe dele en Castela. Lóxicamente, claro, non era o mesmo Valencia, onde había moitísimo tráfico de persoas de moitos sitios ou outro lado na costa, que en Castela, que lóxicamente tiña que haber menos comunicación. Entón, claro, tal vez a xente, pois, sí, facíalle máis, non sei, máis gracia ver a outras persoas ou escoitar outros idiomas. Sí. É algo puramente humano. Non pensemos que eran especialmente malos, que non é así, desde logo, vale? Xa. E, bueno, levamos un bo anaco falando deste concepto chamado galegofobia, non? E como se deu. A pregunta que eu tiña agora é que todo isto que perdurou ao longo dos séculos, como marcou a historia do noso país e, polo tanto, os galegos e galegas, non? O se influiu no xeito que tiña e que temos de vernos, non? Como ves ti? Pois mira, isto que me dis creo que é fundamental. Entre os teóricos e as teóricas tamén do mundo dos estereotipos hai unha teoría que creo que é moi interesante, que é a da dominancia social. E a teoría da dominancia social, e hai outra tamén da justificación do sistema, ven a dicir o seguinte: cando un grupo humano recibe unha imaxe, é dicir, dun estereotipo creado desde fora, hai dúas respostas. Unha resposta é reaxir contra isto. Por exemplo, o cura de Fruíme, por exemplo, o conde de Gondomar, é dicir, son xente que reivindicou Galicia, non? Rosalía de Castro, é dicir, etcétera, etcétera, non? Moita xente que dixo, como? Este estereotipo non é así. Non podes describir o país ni as súas xentes baixo estes parámetros porque non é verdade. Pero esa mesma teoría di que hai outra parte do grupo de que asume esa idea que ven de fora e a fai propia, a interioriza. E aí é cando nace o autoodio. É dicir, tende a pasar iso universalmente. O problema é que, claro, ese autoodio crea a destrucción da propia cultura e dos propios valores propios, etcétera, etcétera. E iso aí, é dicir, penso que aí está o problema, digamos que a principal consecuencia dese estereotipo, desa laicofobia, é iso, é esa aparición dese autoodio. Creo que é un pouco que nos destrue, pois, colectivamente.
O sea que isto influe decisivamente, por exemplo, en que tivera repercusión no idioma, especialmente no idioma, non? En como percibimos o idioma, en todo este proceso de sustitución lingüística que houve e segue a haber, no que falamos moitas veces, non? Que os cativos os avós sempre lles falen en castelán, sin embargo, eles falen en galego. O sea, todas estas cuestións, non? Dun xeito ou do outro, beben de todo isto que estamos falando hoxe, non? Absolutamente. Digamos que a fonte, a orixe é esa. Non hai outra. Quero dicir, se o estereotipo que recibíramos fora de outro lugar, porque, non sei, pode ser que estivéramos noutro estado, con outra metrópole, non sei calquera, pois seguramente non pasaría isto. Non. Pero isto foi o que aconteceu e iso é o que determina todo este tipo de fenómenos. E máis, pasaron a min non só coa lingua, senón que tamén teño escoitado e visto cousas e recordo hai moitos anos unha persoa que me dixo, aquel pobo unha vila, non? Aquela vila é preciosa, foron quitando aquelas casas vellas todas, que eran fermosísimas, e foron facendo edificios, agora está moitísimo mellor. É dicir, no fondo, o que ela adoecía ou sufría un autoodio, é dicir, por fin erradicaron todo aquilo, que era o máis pintoresco, e agora ven a modernidade, non? Entón, un pouco esa idea, non? Esta idea que non pasa, por exemplo, noutros lugares do Estado ou do mundo, señor máis lonxe, non? Por exemplo, eu entendo, creo que, por exemplo, en Euskadi non pasa iso. Creo que non, un pouco pola sensación que teño familia ali, e cando falo con eles, dame outra sensación. O estereotipo tamén é verdade que é distinto, E o estereotipo dos vascos cambiou bastante. Hai cousas que permaneceron e outras cambiaron. Aquí eu creo que, por exemplo, a respecto do idioma, ten moito que ver que históricamente fose o idioma das clases populares, non? Eu creo que é algo que influiu dun xeito moi importante, eso, nesa creación de presuizos dunha visión prexuizosa, non? Sí que é verdade que, por exemplo, claro, agora pensámoslo desta forma, pois, o que dis, non? Un pouco das clases máis populares, pero, por exemplo, creo que era Murguía, que dicían no século XIX, dicía, os fidalgos, os grandes fidalgos, aínda falan galego. Sí. Os seus fillos e fillas xa eran educados de outra forma, non? Por exemplo, o Conde de Gondomar. O Conde de Gondomar sabemos que lle encantaba, non? Que ademais que escribiran as cartas, a relación epistolar que tiña, que fose en galego. E non é casualidade que o Conde de Gondomar, penso que foi no 1614, redirixiera directamente unha carta ao secretario do rei, que creo que nese momento era Filipe III, creo, ou cuarto, non estou seguro, falando sobre todos os agravios que estaban facendo a Galicia. E como Galicia estaba, como o Reino de Galicia estaba soportando todo este odio, non? E además reivindicaba e dicía, como pode ser que... É dicir, él gustaba o galego, é dicir, él sentíase galego. O Conde de Lemos, no búho gallego, que é moi coñecido, tamén hai un momento no que reivindica o galego. É dicir, que agora, neste momento, sí, parece que máis das clases populares, pero non sempre foi así. Tamén foi idioma de monarcas, de nobres, de xente burguesa, de todo. Sí, está claro que ao final ao longo da historia foi cambiando moito e a percepción que podemos ter hoxe non é a de hai 700 anos, por dicir algo, claro. Absolutamente, sí. E logo, claro, ti comentabas antes, non? Sobre que non se combatiu isto e precisamente un dos presuizos máis grandes que hai, ademais que eu creo que está moi presente aquí en Galiza, é a de que o pobo galego é un pobo manso, que non loita, que non se rebela contra o que está mal, non? Precisamente, por exemplo, contra estes presuizos houbo resposta, como ti ben dís, pero tamén é un presuizo que se lle outorga ao pobo galego que non é así e que temos a historia, non? Que pode mostrar o contrario. Ainda hoxe na actualidade, eu moitas veces cando falo disto poño de exemplo das folgas xerais que houve nos últimos 10-15 anos, especialmente as movilizacións que houve en Vigo, non? Quer decir, que demostran que é algo que non é certo, non?
Sí, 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 eu estou completamente de acordo. Creo que sei un pouco cando nace isto. Se calquera persoa recorre un pouco a documentación ou a literatura mesmo do século XV ou XVI, atopa que os galegos eran algo negativo, bastante negativo, eran bárbaros, eran violentos, eran xente rebelde. Por antonomas eran xente rebelde. Rebelde contra o poder que viña de fora, sobre todo, non? Mm. E incluso, claro, rebeldes, pero para eles, en Castela, eran traidores, porque non se deixaban dominar desa forma. De feito, había unha expresión das moitísimas que había, que eran denigrantes cara os galegos, que era o que lle chamaban eles o couce galego, la coz gallega. Sí. E aínda no século XIX había un home que dicía galleguito darás la coz. É dicir, chegará o momento de que te rebeles, non? Pero sí que é verdade que cando empeza esa inmigración, o galego pasa a ser entendido como unha persoa prácticamente abatida, como unha persoa que está sometida, unha persoa que xa non ten vontade, non? Pero iso é relativamente recente. O principio era radicalmente distinto, iso non era así. E pouco a pouco, con esa inmigración masiva, digamos que a xente que recibía esa inmigración desenvolveu a idea de que esta xente que ven de fora ven facer os traballos máis, por así decirlo, máis calamitosos, son xente sen vontade. Pero, lóxicamente, non é así. Dicir, é unha distorsión da realidade, como ti ben dís. E isto responde a que, por exemplo, eso, en algúns países de Latinoamérica no seu momento houvese tamén unha visión prexuizosa sobre os galegos, non? Ainda que logo hai algo que foi digamos que mellorando, non? Ao longo dos anos e que a día de hoxe igual xa non é tan así, pero que tamén hai referencias sobre iso que entendo que ten que ver con esas masivas emigracións de galegos, non? Hai un autor que é Núñez Seixas, que eu creo que para mí é unha referencia nese sentido, porque creo que acertou plenamente. Como ti ben sabes, cando un vai ou ía, porque agora creo que non está tan claro ou xa non se utiliza tanto, a xente, os peninsulares os españois, chamabanlles galegos, non? Gallego, Sí. non? Entón, había un pouco a idea de que ese nome, esa forma de referirse, era porque, claro, a inmigración fora tan brutal que ao final prácticamente o que viña de España pois era galego, non? Pero Núñez Seixas, digamos que di un pouco o contrario, dicir, el rebusca un pouco e di é que o termo gallego, e iso é así, no século XVI, en Castela, era un insulto directamente. Había un refrán ou unha frase que era antes puto que gallego. Sí, É sí, dicir, chamarlle a alguén galego na rúa, iso, vamos, acababa mal a cousa. Digamos, ese epíteto, ese nome, esa forma, foise ampliando por onde se ampliaba o dominio dos Habsburgo casteláns, da monarquía española ou castelán. E chegou a América tamén, gallego como insulto. Cando as provincias, digamos, que conformaban nese momento ese imperio hispánico dos Borbóns, se empezan a independizar, os que se independizan, os que se queren independizar, son chamados, os que non se queren independizar, os monárquicos, eran chamados pola xente ali gallego. Mm. Entón quedou un pouco como un insulto que despois se foi suavizando, pero inicialmente era un insulto. Porque o Sí, mesmo, sí, sí. decir, vascos ou italianos, houve moitísimos en Argentina. Sí, E non lles pasou iso. sí, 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 sí. Está claro. Xa entrando no final, bueno, se alguén quere facer algunha pregunta que vaya deixando agora, porque xa entramos no final, todos estes presuizos, todo este discurso que existiu ao longo de tantos séculos, non? Co golpe de Estado franquista, todas as políticas que houve do franquismo prácticamente aquí dentro 36 ata o 75, digamos que o franquismo viu a reforzar todo isto, non? A darlle un maior pulo e facéndose valer da represión, non? Sí, ese supremacismo do que falábamos antes, ese supremacismo castelán,
foi exacerbado, foi radicalizado, instrumentalizado políticamente, e nós saímos, teño que dicir que creo que non especialmente mal parados, pero continuamos mal parados. É dicir, non é que se reforzouse sobre todos estes territorios, non só sobre Galicia, non? Pero foi unha continuidade, non? Sí que hai xente que di, no, pois o feito de que Franco pois, fose galego non suavizou nada. Non se fixo nada nese aspecto, nin moitísimo menos. Os libros de texto, eu ainda compartí outro día, ou esta persoa, un amigo, compartía comigo, un libro de texto tamén dos anos 40 ou 50, e aparecía algo así como los pueblos son felices y bonitos en Andalucía y en Galicia son oscuros y tristes. Para mí, nun libro de texto que lían millóns de alumnos. É dicir, esa imaxe continuou. Que pasa? Continuou sobre outros medios. Hai unha investigadora moi boa nese campo, que é Beatriz Busto, que é autora de Un país a la gallega, e que ela estuda perfectamente todo isto, o nodo, non? Esa imaxe de Galicia, de Galicia rústica, rural, todo isto pervive, porque o que fixo o franquismo foi manter esa mesma imaxe, pero claro, xa non na literatura, levando tamén ás pantallas. E iso fixo un dano tremendo. É dicir, toda a xente que estaba aquí nas parroquias, nas aldeas ou nas cidades, que eran galegos, ían ali, vían unha parodia deles mesmos, e o que eles podían entender era que era mellor rexeitar todo iso. Porque ademais as figuras que aparecían galegas eran como moi ridículas sempre, non? Moi secundarias. Entón, claro, ti saías do cine, entendo eu, dicindo, ui, eu non quero ser ese. Eu gustame máis ser outro. Non quero ser tanto ese gallego, prefiro ser o madrileño ou o non sei que hai ali, non? Porque estaban ben vistos, vamos. Así, hai eses vídeos, non, que saca o nodo que van ás montañas galegas aí aos Ancares, non sei onde, que fala moitas veces que descendientes de los celtas que aún viven en las non sei que, e que ainda viven en condicións como de hai 1000 anos, ou seja, digamos que, claro, incluso tamén logo vemos que a priori hai xente que pode pensar que non son tan negativos os que sacan pois nas cidades relacionadas que si o marisco, que si os galegos mariñeiros, que non sei que, pero vemos como hai digamos, a mesma imaxe, non, de intentar facer dos galegos como algo diferente, exótico, algo que é curioso, pero que non queremos que ser así, non? Sí, aparte unha cousa curiosa, agora que dis, e se non é moi tarde, ainda podo dicir, no século XV e XVI, e XVII tamén, un pouco máis adiante tamén, había a idea de que Galicia era un sitio de moi boa comida, pero non de marisco, era moi boa comida, de carnes, decir, dunha serie de cousas, non? Entón entendíase que era un sitio, como era pobre, supostamente, pois era un sitio barato, non? Entón que aquí chegaba xente e enchíase, non? E iso mesmo foi variando co tempo, dicir, variou a comida, pero a idea mantívose. Esa idea de, non, pues, voume a Galicia que total por nada como unha mariscada. Pues, intenta. A ver que tal vai, intenta. Pero, sí que subxace esa idea. O concepto que hai agora, non, do marisco baratísimo, pois chegou ao longo dos séculos. Sí. E xa, bueno, para entrar xa na última pregunta, para poñer fin xa a isto, non? Como ves todo isto na actualidade, non? Ti pensas que hai avances tanto na autopercepción que temos os galegos en nos mesmos, como tamén na percepción dende outros territorios do Estado? Ti pensas que se avanzou moito a nivel de erradicar prexuizos, aínda habendo algúns latentes, non? Como ves isto? Pois, a ver, creo que hai varios factores aí a ter en conta. Por exemplo, os galegos no século XIX éramos, por así dicirlo, a man de obra barata. E no 20 tamén, é dicir, que había moita xente que iban á sega, etcétera, aínda tamén éramos, non? Entón éramos a man de obra barata. E sendo a man de obra barata, éramos como o que dicían algúns autores, non? Os escravos, non? Pero claro, neste mundo máis globalizado, xa non son os galegos os que van ali a Madrid e non traballan nese tipo de traballos.
É dicir, a realidade laboral cambiou. Entón, sí que é verdade que toda esa galecofobia, toda esa negatividade, digamos que se foi repartindo entre outros povos distintos. E nós non somos principalmente o que éramos antes, non? Entón, eu penso que desde ese punto de vista sí que se atenuou, sí que se suavizou. Pero eu vexo que na fraseoloxía, no falar coloquial, aínda perdido en moita desta galaicofobia. E aínda que se perda, aínda que se vai atenuando, se hai algún conflito, se hai algunha tensión, volve a subir. Por exemplo, unha cousa que me pasou a min, eu daba clase, tiña uns alumnos que eran extraordinarios e que son aínda extraordinarios, en 2017 escoitei a un por primeira vez, que iso foi unha cousa rarísima. Non era rarísima, pero para min era sorprendente. Un chamoulle a outro como insulto catalán. E eu dixen, pero vamos a ver, pero que é isto, non? Pero, a ver, que é isto, non? E claro, iso coincidía exactamente, é dicir, o momento no que este neno lle chamou como un insulto, utilizou a palabra catalán, foi en 2017, en pleno auxe da problemática que había co tema do proceso. É dicir, que radicalizouse totalmente, non? Nese momento. E os estereotipos son, por así dicilo, os primeiros elementos en radicalizarse tamén, cando hai algún tipo de tensión. Pensemos, por exemplo, na guerra, non? Que ahora hai, non? Entre Rusia, Ucraína. A propia linguaxe cheganos ou levamos a dicir, non, os rusos fan isto, os ucranianos fan o outro. Cando en principio a guerra, pois, entre líderes, non? Pero tendemos a facer esa xenalización, non? Sí, sí, Entón, claro, non é moi doado. É dicir, que cambien as cousas non é doado. Date conta que levamos 500 anos, ou case 500 anos, con aquilo do licenciado Salgado dicindo responder a la gallega. Que vai a desaparecer rapidamente? Eu creo que é moi complicado. O que sí que pode cambiar o estereotipo. Pode mellorar. Pero para que iso mellore, digamos que Galicia necesita ter máis poder. É dicir, por exemplo, Francia, o estereotipo que había dos franceses en Castela, no século XVII era terrible, chamábanlles os gabachos, eran como chamarlle a un do peor, case como gallego, non? Pero iso foi mudando. E no século XIX Francia xa era a referencia. Por qué? Pois porque políticamente foi medrando económicamente. Entón, os estereotipos cambian, sí. A galecofobia pode limitarse, sí, pero depende das relacións que existan entre Galicia, neste caso, España, Castela ou Madrid, como se lle quera chamar, non? A ese centro difusor, refírome. Sí, sí, sí. De feito, aínda que algúns poidan desaparecer, non? Por exemplo, que ti facía referencia a algún sobre que Galiza como ese territorio de montañas e verde e non sei que, claro, agora seguramente eso é casi visto como algo positivo, non? E hai cousas que desapareceron ou que avanzaron, pero, sen embargo, a min venme a mente neste último ano, cando houbera todo este boom das tansugueiras e todo o que houbo de cara a Eurovisión, non? Cando houbo aí esa tensión latente a ver quen gañaba, non? Justamente as referencias que saían cara a elas era o idioma, era a geada, a pandeireta como algo negativo e de xente de abaixo, as vacas, que eran xente da aldea, de que eran moi brutas falando, ou seja, moitas veces só ten que haber o que dicías ti, non? Algo que tensione distintos polos para que volva a resurdir todo iso, non? Sí, pois mira, recordo un pouco, iso vese moi ben na Guerra Fría, por exemplo, durante a Guerra Fría, as películas que había, non, en Hollywood. Sí. Os rusos, non, estaban aí sempre intentando conspirar, sempre intentando acabar co mundo, lanzaron as bombas que acabaron con todo, ou, por exemplo, pois, todo isto, non? É dicir, sempre hai esa subxetividade, non? Ou, por exemplo, recordo ver nun xornal, cando era o tema do referéndum en Escocia, recordo ver nun xornal londinense a Alex Salmond, que era o presidente nese momento de Escocia, como tocando unha gaita, pero un tipo así como moi gordo, como unha cousa así moi zafia. E diste, pero que isto é dicir, estáse radicalizando. Empeza a haber esa tensión e uns
tiran do descrédito do outro a través das imaxes, do estereotipo, non? Eu, lóxicamente, creo que a maior parte da poboación no Estado español creo que non ten tantos prexuizos, pero e colectivamente existe esa imaxe. E de momento non está eliminada. E eu creo que é moi complicado que se pode eliminar. Hai agora mesmo novas canles como as redes sociais, que claro, desde o anonimato vemos que se di cada cousa. Sí, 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 É sí. dicir, cousas que non se din públicamente. Sí, Refírome públicamente en presenza de ninguén, non? No momento. Pero, carai, cando hai anonimato, sí que vamos soltando toda esa pila de sí, prexuizos, esa morea de estereotipos. sí, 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 Por sí. exemplo, o caso de Twitter, vese diariamente. Sí, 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 sí. Bueno, incluso cando se facían as referencias a Rajoy e tal, incluso, eu estou convencido, eu creo que cando se fan esas referencias, por exemplo, cando decía Rosa Díez o de Galledo en el sentido peyorativo, eu creo que non o din conscientemente sabendo que o que queren facer é humillar os galegos, sino que é algo que está asumido como algo normal, é parte da fraseoloxía, e, polo tanto, é visto como algo normal, e precisamente aí radica o problema, non? De que é algo que está normalizado e, polo tanto, vemos non só o problema, pero, sin embargo, eles non o vían como algo ofensivo. Completamente, sí, sí. Eu, por exemplo, quero dicir, falas con persoas e moitas veces sí que ainda se utilizan ese tipo inconscientemente. Sí, Con outros colectivos, minorías moitas veces, algunhas tan antigas no caso ibérico como xudeos, non sexa xudeo, non? Como sí, se foras coizoso, non? Eh, claro, non é que alguén estiña pensando precisamente nunha persoa de Israel, nese caso, simplemente que xa está tan asumido que é case inconsciente. E o mesmo lle claro. pasa, por exemplo, aos xitanos. Moitas veces aparecen aí en oracións moi denigrativas e ás veces se fan dunha forma inconsciente. E o que pasa na cultura española ou castela española neste caso, porque nace en Castela, utilizase moitas veces a palabra galego case dunha forma inconsciente, dunha forma Sí, negativa, o que sí. diste. Sen embargo, eu non sei como vestí, pero parece que aquí hai cada vez como unha maior resposta e confronto, non, dese tipo de digamos que de ataques, ou que, polo menos como pobo, eu lembro cando fora de Rosa Díez que aquí foi a súa tumba política completamente, ou seja, houve unha resposta unánime. Sí, sí, absolutamente. Eu tamén o recordo ben e creo que aí pois actuou colectivamente a maior parte da xente ou prácticamente toda a xente para censurar ese comportamento, esa actitude tan non sei se é forte dicilo, pero é racista, en certo modo. Non no sentido de raza, pero sí no sentido de meterse con un colectivo, non? Desta forma. Penso que aí sí. Que pasa? Sí que é verdade que eu o ano vou guardando un pouco a prensa e cada ano hai máis material. O de Masterchef de hai tempo. Eu lía Sí, hai un tempo tamén nun xornal madrileño unhas cosas como moi fortes contra alguén, pois, porque parecía galego. Hoxe mesmo, un bon amigo meu, boísimo, me mandou, digamos, un artigo dos anos 80, do ano 86, falando de Gorbachev, e de como Gorbachev, ademais, hoxe ven o caso, de que Gorbachev debía ser, por un pouco pola súa conduta, debía ser fillo de galegos de Ourense, dunha forma absolutamente paródica, vamos, feito para un público sí. non galego, para un público pois máis madrileño ou de outro, un pouco do centro, non? Sí, sí, sí. Pois, se antes de rematar, deixan por aquí algunhas reflexións que vou ler. Bueno, falan por aquí Xan Vieito sobre que unha persoa que acaba de retornar a Galiza e que sempre lle fala, especialmente nas empresas privadas, no ámbito público, na administración, que sempre lle fala en galego, que sempre lle responden en castelán, que supoño que o quere ligar a todo este auto-odio e todos estes prexuizos, non? E tamén falan aquí Gabi, si Galiza como pobo está quedando rezagado con respecto aos cataláns e vascos a respecto de cultura, educación, lingua e outro tipo de competencias, non? Despois tamén, bueno, dan por aquí, danche os parabéns a Librería Brente pola conversa.
Tamén falan aquí sobre a visión en México, moita xente dos galegos que foran ali ao seu país a facerse ricos e a roubar o que era deles, non? É un pouco así, é un pouco que se vai comentando. E sobre todo aquí, Gabi, eu entendo a pregunta que fai sobre se estamos quedando rezagados con respecto aos cataláns e vascos, todo este tema de lingua, cultura, bueno, claro, se xa é unha cuestión de máis política, pero que, bueno, podes responder, claro. A ver, claro, non é moi fácil, quero dicir, habría que ver en que parámetros. Eu creo que a cultura galega en certos aspectos, creo eu, pero claro, isto non deixa de ser máis que a miña opinión completamente subxectiva, non? Eu creo que hai cousas ou hai elementos da cultura galega que son moi fortes, Sí. que nin en Cataluña, nin no País Vasco teñen digamos, esa forza. Pero sí que é verdade que a min unha cousa na que estou de acordo, que creo que vai por aí tamén, é que ese autoodio, polo que sei, que tampouco son un grande experto, teño familia no País Vasco, no Euskadi, máis tamén en Cataluña, por parte da miña muller, e sí que é verdade que non noto ese autoodio. Non o noto. Aquí é normal, non é que nós sexamos peores, porque sí, non, é que sobre nós caeu unha lousa, botáronnos unha lousa moi pesada e durante moitísimo tempo. Entón, non é cuestión nosa de, non, que os galegos son así. Non, os galegos somos así como pode ser calquer outro pobo no mundo. Claro. As mesmas circunstancias. Un pobo que se lle bota unha lousa e unha imaxe tan sumamente negativa, prácticamente do peor que había en Europa. O noso caso é moi similar aos irlandeses, por exemplo. Absolutamente similar. É dicir, un pobo calquera que se bota unha lousa dese estilo é custoso sair dai. É moi custoso. Claro, eu outro día li un artigo e falaban sobre o tema do idioma, non? E dicían que se pensaba que a principios do século pasado o galego era o idioma falaban en torno ao 90-95% da poboación, ou seja, que era o idioma da inmensa maioría da poboación. E comparábase con que agora é o idioma cada vez menos xente, un idioma pois que falan maioritariamente as persoas maiores, non? Claro, eu reflexionaba sobre iso e decía, ou seja, o pobo galego non escolleu suicidarse como pobo e, polo tanto, liquidar o seu idioma, liquidar a súa cultura, liquidar a súa mitoloxía, non? Ou seja, hai factores políticos que explican todo iso e no que tamén influen todo o que estamos a falar hoxe. Absolutamente, hai unha coerción. É dicir, calquera persoa da miña idade, ou máis maior, e máis pequena tamén, que prácticamente toda a xente, sí que vive ese proceso de asimilación. É dicir, moitas veces non é un proceso escollido por nós. É algo, esa lousa que nos cae, é unha lousa que xa está creada desde hai moito tempo. Nós continuamos sufrindo os seus efectos, e non é tan doado quitar a de arriba. Entón, o que pasa co idioma ten moito que ver con ese proceso de asimilación que están sufrindo ou que sofren outros povos tamén, non só en Europa, senón en todo o mundo, non? Sí. Pero no noso caso, pesa moito ese estereotipo creado sobre nós. Dicíame unha compañeira nun colexio, unha boa compañeira, que me dicía que eu, cada vez que falaba galego, dicíame a profesora, dicíame, pareces unha aldeana, pareces hija de tratantes. E claro, ela foi interiorizando todo iso, é normal. Todos nós interiorizamos cousas negativas. Se temos información, que eu creo que é o fundamental, só coa información podemos de alguna forma criticar iso e ver que é verdade, que é mentira. Só coa información e co coñecemento. É o único instrumento que temos. Eu penso que é un instrumento que triunfará, ou polo menos eu non sei. Son así un pouco, non sei se inocente nese aspecto, pero creo que sí. Que ao final, a verdade, moitas veces, a maior parte das veces, sae a luz porque é moi complicado de apagar. Creo que, por lo menos, ou espero que sexa así, por lo menos. Totalmente de acordo. Eu creo que sí, que hai que ter unha visión propositiva, porque senón, ao final, caer sempre na condescendencia e non a visión negativa tampouco vai axudar a solucionar. Pois levamos unha hora e media, entón eu creo que podemos poñer xa fin a esta conversa. Eu, nada, quería agradecerche que
poder contar contigo hoxe. Eu creo que foi unha conversa super interesante e, ademais, un tema que eu creo que non é para caer no victimismo, senón para coñecer e profundizar cuestións que ainda siguen moi presentes, poder coñecer de onde veñen e que significado teñen, non? Entón, bueno, quería agradecerte, pois, que fixeras parte deste ciclo de conversas e tamén comentar para a xente que está que vamos a ter artigos tamén na página web que reflexionaremos sobre estes temas e sobre máis. E nada, eso, agradecerte que estiveras hoxe aquí na nosa canle. Agradezo a ti enormemente, nunca fixera isto, a verdade é que foi todo un placer. Pois nada, eu encantado no que poida aportar, no que poida chegar, encantado por participar e moitas grazas a vos por todo ese traballo que facedes, por todo ese labor que estás facendo día tras día. Nada, graciñas a ti. Eu vou continuar 2 minutos para a xente que non marche. Nada, despídote. Nada, eso, agradecerte. Seguimos en contacto e divulgaremos ao longo dos días tamén artigos que tes moitos escritos tamén en Nos Diario. Algún teño por aí, sí. Graciñas. Grazas. Chao. Chao. Bueno, non sei que vos pareceu. Eu, a verdad, que tiña calculado para unha hora e 10, perdín un pouco a noción do tempo, xa estamos nunha hora e 35, pero, bueno, eu creo que foi un tema moi interesante. A min gustoume moito e, ademais, que o que comentaba agora, non o objetivo deste directo non é, pois, caer no victimismo nin nada diso, sino intentar comprender cando saen todos estes prexuizos, todos estes comentarios, todas estas visións tan peyorativas, pois intentar buscarlle a orixe, buscar o motivo, que visión política hai detrás ela, que historia hai detrás, e poder comprendela para tamén para combatila e para erradicala, non? Entón, eu creo que foi un tema interesante que Alexandre nos explicou moi ben e que eu agardo que vos gustara, non? Xa antes de rematar, para a xente que entrou tarde, esta conversa vai quedar subida en YouTube. Ali xa temos subida a primeira conversa deste proxecto sobre divulgación do Reino de Galiza, que é un proxecto que facemos en colaboración co Departamento de Cultura da Deputación de Coruña, no que vamos a falar sobre distintos temas. Na nosa página orgullogalego.gal tedes aí a programación completa, man dereita, podes ver as charlas, os artigos, vídeos, infografías que vamos a sacar sobre distintas temáticas relacionadas co reino. Como digo, xa tedes a primeira conversa que é sobre o Reino de Galiza como centro de peregrinación e un análise máis polo miúdo do que o Códice Calistino, non? Esta quedará subida mañá e vamos a ter, a ver se vos sigo exactamente as datas. A semana que ven, non. Dentro de 2 semanas temos as seguintes 2 conversas en Twitch. Estuvo buscando, aquí está. O luns 12, se non me equivoco, ás 9, vamos a anunciarlo de todos xeitos nas redes sociais, pero o luns 12 de setembro ás 9 vamos ter a Carlos Barros Guimeráns para falar sobre as revoltas irmandiñas. E logo nesa mesma semana, o mércores 14, se non me equivoco, vai estar connosco Xosé Ramón Hermida Meilán, que nos vai a falar sobre as revoltas galegas contra Castela, dende o século XIII ao século XV. Estas son as 2 próximas que vamos a anunciar xa mañá, pero vamos a ter a máis xente. Vamos a ter a Paco Rodríguez para falar sobre a evolución política do reino medieval galego, vamos a ter a Samuel López Carreira, vamos ter a Manuel Gago falando sobre os vikingos e o reino de Galiza, vamos a ter a Hitor Picallo tamén para falar sobre o ciclo artúrico e o escudo do Reino de Galiza. Vamos a falar sobre a presenza do Reino de Galiza na cartografía europea. Bueno, temos moitísimo que eu vou seixar por aquí a ligazón para que lle botedes un vistazo. Aí vai. E nada máis. Esta conversa subiremosla tamén a iVoox. Se tedes iVoox, suscribidevos ali, danos a seguir, vamos a ir subindo todas estas conversas pouquiño a pouco. Tamén animarvos, pois, que se queredes apoiar este contido, que vos suscribades en orgullogalego.gal
o visitedes tamén aí na propia páxina a nosa tenda, e nada máis, agradecervos a vosa presenza hoxe aquí, xa tiñamos moitas ganas de estar novamente convosco, e nada, vémonos en 2 semanas, se queredes anotar estas charlas, tédelas ben na páxina web ou ben mañá vamos a anunciala en todas as redes, e nada máis, hoxe non facemos Drive porque tiven problemas con isto e non me funciona moi ben, así que nada, despedimos aquí e deixámolo, vale? Veña, graciñas, unha aperta, chao.